Ola, tripulantes da Nostromo. Veño de ver a Odisea e teño que decir que gustoume, a verdade. Esperaba menos, se cadra, non? Polo run que había. E de feito, de algunhas cousas que a xente se queixaba tanto, ao final son cousas que eu percibo como do mellor que ten. Estas, por exemplo, a xente queixábase das armaduras que parecían fibra de carbono, a min pareceme que consiguen o que pretenden, non? Deshumanizar ao personaxe que as leva, facelo expresar que é unha persoa temible, expresar que non é, bueno, que é unha especie de monstro a fin de contas, eso consegueu con diversos personaxes. Tamén o tema da luz, non? Que a xente dicía, no, todo nublado, todo parece unha praia de Inglaterra, o Mediterráneo luz, o Mediterráneo... Eu non digo que non sexa certo, pero esta peli non va diso, e sobre todo o mood, non? O ambientillo non é ese. Entón, isto de que non sexa tan luminosa vai moi acorde co ton da peli, e gustoume tamén. Que non podo dicir se é unha boa adaptación ou non, porque non a lín, eu da Odisea coñezo o que coñece todo o mundo, que sea o Cíclope, que sea Sereas, etc, etc. Pero ademais de contar a historia da Odisea, fai referencia a un episodio histórico que a mí me parece fascinante, que é o tema do final da Idade de Bronce, por mor da invasión do que se lle chama na historia os povos do mar. En definitiva, que a recomendo. Só lle poño se cadra unha pega, e a pega é que para min non ten moitas partes da peli ben pillado o ritmo. Por que é lenta? Non, porque é ritmo demasiado acelerado moitas veces. Diálogo moi rápido, moito cambio de plano, moito cambio de escena en momentos nos que o espectador necesita un pouco máis de pouso, porque a impresión que dá é precisamente que se cortaron partes, se aceleraron partes porque a peli quedaba moi longa. A peli xa son 3 horas e ainda así me parece un pouco acelerada. Pero en definitiva, unha peli que paga moito a pena, eu vería. E a ver que opinan os meus compañeiros, que xa sabedes que eu son o nolanista oficial deste podcast. Pois eu tamén vin a Odisea de Christopher Nolan, teño que dicir que me gustou, que non parece unha película de Christopher Nolan, pero tamén teño que dicir que hai cousas moi cutres, por exemplo, a escena con Escila, que decidiu esconder o monstro, porque diste, vou facer unhas escenas de películas nas que salen monstros, que fago con eles? Pois vou nos esconder, non vai a ser que se vexan os monstros. Gustoume o diseño de Polifemo, aínda que son máis fan da escena da miniserie, peliculaza a miniserie, se non a vistes, por certo. Tamén me gustou que, e notase que foi Christopher Nolan que fixo a película porque está un pouco desordenada, e me gustou esa forma de contalo. Gustoume as escenas de acción, gustoume o momento final de regreso a Ítaca, que non é un spoiler porque este texto ten máis de 1000 anos, entón, como este texto ten máis de 1000 anos, o final sabe todo o mundo, e ese final, joder, hasta sabe nos Simpsons, non me jodas, ese final de disparar o arco atravesando as diferentes machados da escena e despois matando a todos os pretendientes, pareceume moi boa escena. En xeral gustou unha película, son 3 horas que pasan moi rápido e recomendo vos a todos que a vexades porque é, no fondo, unha película divertida. E esa película divertida merece a pena que a vexades. Ola, Nostromers, benvidos a unha mini crítica de A Odisea de Christopher Nolan, o meu odiado e vilipendiado Christopher Nolan, que, sin embargo, esta vez, e por primeira vez na vida, teño que dicir que, señor Nolan, a peli está realmente ben. Non sei se é porque sempre teño que ir á contra de todo Dios, entón, como todo Dios a puña caldo antes do principio, eu fun ca mente máis aberta que de costumbre, pero teño que dicir que a película da Odisea, que me gustou moito, que me parece a mellor peli de Christopher Nolan xunto a Memento, que é a única outra peli que ata agora me parecía realmente reseñable del, e, sobre todo, gustoume moito este enfoque que ten, sin querer facer moito spoiler, de centrarse máis, de querer contar unha historia moderna dun soldado que volve da guerra traumado, digamos, o seu imposible retorno ao fogar, máis que facer, pois, a enésima versión máis mitolóxica e máis fantasiosa da historia, o que non quere dicir que non sexa mitolóxica e fantasiosa, porque ao final estamos falando da Odisea. En definitiva, unha película que está sorprendentemente ben, na que non me choca ningún personaxe, o reparto está todo moi ben, de luxo,
E se algo se lle pode botar en cara, creo que Fer estará de acordo comigo, é que ten un ritmo moi irregular e que cousas que deberían ter máis tempo en pantalla non o teñen e cousas que se poderían contar moito máis rápido non se fan. E como eu non quero, pois, pecar do mesmo que Christopher Nolan, vou rematar xa esta crítica antes de chegar aos 2 minutos. Veña, ide vela, recomendada.